que estamos aquí na presentación do ciclo Mestre Mateo, que este é un dos compromisos adquiridos por parte do Presidente da Diputación de Ourense, que a Academia Galega do Audiovisual, entre outros, que ademais vai a ser o de que no ano 2023 se celebre aquí a gala dos premios en Ourense, pasando de ser da Coruña a Ourense, unha aposta firme por o audiovisual galego, que tamén se reafirma pois, co Ourense Film Festival. E por iso, bueno, pues temos aquí a Samira Ganai, que é vogal e ourensá da Academia Galega, que vai explicar en que vai a consistir este ciclo. A ver que quitamos esta mascarilla dichosa. Tenía que engancharse no pendiente. Bueno, eu estuve en representación da Academia Galega do Audiovisual, como ben di Patricia. Realmente, o ciclo Mestre Mateo é unha das apostas máis fortes que ten que ver ca Academia Galega do Audiovisual. Temos moitas esperanzas e moitas ilusións postas neste ciclo. Sempre contamos co apoio da Diputación de Ourense en todo o que ten que ver con audiovisual e desta vez non podía ser de outro xeito. Este ciclo consistirá en que as películas principais finalistas dos premios Mestre Mateo e todo o cine que estea no momento máis actual, máis recente, percorrerá 5 salas da provincia de Ourense e será de balde a entrada para espectadores e espectadoras. A idea é achegar todo o cine que se fai en Galicia, sobre todo o máis destacado, dun xeito máis doado posible e máis asequible posible a xente que habita noutras zonas que non son precisamente as capitais de provincia. Así que a Diputación de Ourense está apoiando este proxecto que pensamos que pode medrar moito, espallarse moito e achegar, sin dúbida, o cine, o noso cine, a todas as persoas, tanto do rural como das capitais galegas.